que incorpora achegas importantes do Bloque Nacionalista Galego, emendas que tiñan por obxectivo resolver problemas no texto inicial ou problemas previamente existentes, para empezar un enfoque tendente a unha maior centralización que foi corrixido por diferentes emendas do BNG e de outras forzas políticas. Incorporamos a esa lei unha emenda que resolve o problema que suscitara a publicación do mapa concesional en relación coa supresión de paradas das liñas intercomunitarias, das concesións estatais, no caso de Galicia 23 paradas que se suprimían en 23 concellos e que grazas a esa emenda do BNG non van ser suprimidas. A fórmula é que as que sexan intracomunitarias poderán ser asumidas pola comunidade autónoma, no noso caso da Xunta de Galiza. En esa hipótese o Estado financiará o custo suplementar que representen e aquelas que non quixese asumir a comunidade autónoma continuarán sendo prestadas dentro das concesións estatais. Por tanto, resolvemos un problema que estaba suscitado, un problema importante para a mobilidade e o transporte público no noso país, no conxunto do Estado. En segundo lugar, coa incorporación dunha disposición adicional que recolle a necesidade de compensación do déficit histórico en Galiza en investimentos en equipamentos, infraestructuras e servizos, particularmente de transporte ferroviario, explícitamente da cercanía do tren de proximidade, que é verdade que xa é un acordo político que figura no acordo de investidura, mas agora tamén recollido con forza de lei e, por tanto, ten, creo que, interese. Entre outras cuestións, o abeiro do acordo para o voto favorável na lei de mobilidade, conseguimos que o Partido Socialista desbloquease a tramitación da lei de transferencia da AP9 a Galiza, que levaba xa na orde de 50 semanas de prórroga e, por tanto, este martes pasado xa se fechou o prazo das emendas á totalidade. Se non houber emenda á totalidade, na semana próxima fecharase o prazo das emendas parciais e, se houber, lóxicamente, unha vez que pase ese prazo, xa se fechará o de emendas parciais para conseguir que a tramitación continúe e o noso obxectivo é que se complete antes de que finalice o ano. Igualmente, hai un compromiso de axilizar a implantación das cercanías ferroviarias do tren de proximidade na Galiza e, no caso de que isto non estea a principios de 2026 e haxa unha continuidade, como nos defendemos, das bonificacións, pois que se teña en conta que Galiza non ten tren de proximidade e, polo tanto, que as tarifas bonificadas que se aplican na cercanía no resto do Estado podan ser aplicadas a tramos de media distancia similares por tempo ou por quilómetros.